Trata de meterse entre varios contrarios. Hai unha dura entrada de Prieto a Claudio. Mentres tanto controla Bebeto, vai ser en Bebeto, lanza coa esquerda, fora. Foi espléndida a acción individual de Bebeto, o caneo índose cara a esquerda, pero o encarar a Unzué non consegue precisar. Observen o precioso caneo que falla del campo e logo envía fora a dereita de Unzué. A xogada é moi meritoria e moi vistosa por parte de Bebeto, pero non ten a culminación do gol. E mentres tanto, Santa María Uzqueda amoestou a Prieto, o xogador número 2 do Sevilla, pola falta anterior, unha dura entrada a Claudio no ataque previo do Deportivo. E o partido entrou agora nunha fase vibrante, emocionante, polo que está transcurrindo no encontro. Manjarín, o centro, chega Bebeto e gol, gol do Deportivo. Bebeto acaba de marcalo 1-0 cando se cumple o minuto 44. Falábamos de que era unha fase vibrante de alternativas, tensa dentro e fora do terreo de xogo. En un contraataque evitou fora de xogo Manjarín, centrou e Bebeto na boca de gol marca o primeiro tanto do encontro. Aí está a xogada repetida. Caja de Madrid ofrécelle la repetición deste gol. Estivo moi hábil Manjarín. Aí teñen a acción, centra Bebeto, anticípase a defensa sevillista e marca o 1-0. É o oitavo gol do brasileiro no que levamos de liga. E veremos se segue ou de que xeito segue esa loita de estrategias entre Luis Aragonés e Arsenio Iglesias. Balón para o Deportivo, envía a Boro sobre Manjarín, hai posición correcta, Manjarín a Claudio e salva Unzué. Chega Bebeto, Fran e gol, gol de Fran, acaba de marcar o Deportivo no segundo 16 segundos de partido no segundo tempo e acaba de transformar en gol Fran o 2-0. Salvou inicialmente Unzué o remate de Claudio, o contraataque foi a cargo de Manjarín. Vexan a repetición, tira Claudio, salva Unzué, Bebeto deixa Caja para de Fran, Madrid que ofrécelle la coloca repetición e marca. deste gol. Habilísimo o capitán do Deportivo nesa acción, porque podía optar por lanzar con potencia, por romper, como vulgarmente se di, o balón, pero colocou perfectamente co seu interior do pé esquerdo e marcou o 2-0. Aí está Prieto e final nestes intres, remata o encontro. Arsenio satisfeito cos trocos realizados e o resultado, verdad? Os trocos realizados no sistema, o resultado parece que lle dan a razón. No, xa ganaron outras veces que con outros xogadores. O importante é que compitan todos. E o partido foi moi difícil porque o Sevilla xogou moi ben, non? A valoración rápida de Arsenio Iglesias, que se retira rápidamente aos vestiarios. Tentaremos falar con algún protagonista máis do que foi o partido. Yoka, o vindeiro domingo non vas poder xogar en unha situación que se antolla excesivamente rara, non? Sí, bueno, Deportivo yo creo que jugó muy bien a ratitos, pero también a ratitos sufrimos mucho que no puede permitirse después de 2-0, pero bueno, la verdad que el equipo luchó muy bien y nada no se puede decir. Referíame antes ao cartón amarelo que recibiches, son 5 e non vais poder xogar en San Sebastián Bueno, despois de moito tempo. Yo creo que el árbitro tuvo todo el partido un poco nervioso, provocando un poco jugadores, no con querer, pero con su actuación, y la verdad que yo también perdí un poco nervios y hice un gesto que merecía una tarjeta.